Despois de varios anos sen celebrarse, a Banqueiro recupera a súa tradicional Romaría de Xito, grazas ao empeño dunha renovada comisión, que puxo todo o seu traballo e esforzo para que a cita volvera a celebrarse co esplendor de antano. O cartel verase ampliado de 1 a 3 días, dende o venres 2 ao domingo 4, con múltiples actividades, mesturando a parte lúdica cos oficios relixiosos. Empezamos o venres coas misas, coa subida dos santos, e temos tamén un espectáculo para rapaces e un concertiño. Logo xa pasamos ao sábado, o sábado tamén vamos a ter algunha que outra misa, vamos a ter uns puestos, un mercado ecolóxico, o máis importante vai a ser que tenemos unha sardiñada e unha mexilloada que estades convidados a participar. Tamén vamos a ter algún que outro concertiño, un partido de solteiros contra casados e máis cousas, e á noite pois xa teremos a verbena tradicional coa orquesta Estrallamar e co dúo Charada. Despois tamén vamos a ter un par de DJs. O día grande, o domingo, celebrarase a tradicional procesión e posteriormente a afamada Romaría Popular. E o domingo xa empezamos coa romería tradicional. Tamén temos misas cada hora, e despois ao mediodía vamos a ter unha sesión vermú moi interesante con Bafana. Dende o Concello, que colabora na organización, fan unha chamada a asistir á festa. Nós estamos moi ilusionados de que se sigan celebrando as festas tradicionais das nosas parroquias. Dito isto, animar a todos os veciños e as veciñas de Boiro que se acerquen o día 2, 3 e 4 de agosto á Romería de Xito, e tamén aos veciños e veciñas da contorna e, como non, a todos os turistas que nos acompañan estes días.